era come oggi, non era di tanta individualità, da che la si cadra la misma rapazza, pues, un cacio stava con un cinco, outra vez más tarde stava con outro, cando que hoxe normalmente entran xa en parexa, ou entran mulleres tamén e depois conócenos ali, pero vamos, as costumbres eran un pouco similares ás de hoxe. No baile non había o permite, que se chamaba, pero nas festas dos pueblos era costumbre en todos os sitios, estaba bailando unha parexa e calquer rapaz vía a parexa bailando e iba, se permite. Eu recordo, sucedeu-me a min, recordo de ir quitar un... No, estar eu bailando con unha chica e vir unha quitar a bailar e dixo ela que non, e dixo, pois paran de bailar. E dixen, home, vamos a ver, eu non teño por que parar de bailar porque aí a tes convencia de que baile contigo. Sen home, e se ela non quere bailar contigo, deixa. Non ten por que nin irse para casa, nin deixar de bailar comigo. En algúns casos seguía bailando, pero en algún caso había que parar. Normalmente, as que non querían ir a bailar así, polo permite que se chama, eran máis ben as do pueblo, as da zona aquí rural. Esas que viñan de haber estado en Barcelona, nas capitales, pois xa viñan máis modernizadas. Non querían bailar con calquera que as fora a quitar, senón un rapaz que entablara conversación con elas e despois terminaban bailando, vamos.